Tras as axudas aprobadas no Consello da Xunta para paliar os danos ocasionados tras a vaga de lumes que asolou Galicia e especialmente a nosa provincia, o voceiro de En Marea considera que son imprescindibles, pero tamén insuficientes, e que a primeira actuación que deberían executar dende a Xunta de Galicia é aprobar un plan de choque medioambiental. Un plan de choque ambiental integral para a restauración das zonas afectadas. Decimos isto porque está empezando a chover. Advertimos do risco ambiental das escorrentías, tanto de contaminación nos ríos como nas rías. Está habendo problemas de desabastecemento de auga e ese problema de desabastecemento de auga pódese volver moito máis agudo se non se producen actuacións de carácter inmediato para evitar que esa escorrentía contamine os acuíferos, contamine os ríos e finalmente chegue ás rías, producindo tamén unha contaminación e unha pérdida de recursos marisqueiros. Dende En Marea tamén consideran imprescindible reforzar o plan sanitario de atención psicolóxica para axudar a todos os damnificados nesta catástrofe. A xente está salindo do primeiro momento de shock, unha vez que pasaron as primeiras horas, os primeiros días, pero é necesario que non solamente mediante recursos materiais, sino tamén mediante unha atención especializada, o conxunto da poboación poda recuperar a normalidade e entendemos que eso aínda non se está producindo. Pero dende este grupo o que consideran urxente por enriba de todo é abrir un debate profundo sobre o modelo de ordenación do territorio en Galicia. Como dixo Rafa Crecente, un dos grandes estudiosos que deu o noso país sobre este tema, non son máis que a fiebre dun monte enfermo e o que necesitamos é atacar a enfermidade, non simplemente paliala mediante antipiréticos. Por lo tanto, é necesario que se abra inmediatamente un debate sobre este tema, sobre o modelo de territorio. Dende En Marea consideran que os servizos de emerxencias deberían estar verificando os danos e desperfectos ocasionados tras a vaga de lumes para poder actuar canto antes nestas zonas. Luís Villares cree que dende o Servizo de Emerxencias non se foi capaz de dirixir os medios dispoñibles nestes incendios.